A xa de por sí precaria situación dos centros de saúde do Barbanza verase agravada durante o verán, co incremento de poboación na maior parte dos concellos e a non cobertura das vacacións de moitos profesionais. Dende a CIGA denuncian este problema que non afecta únicamente ás prazas médicas, senón tamén a técnicos de enfermería, fisioterapeutas ou matronas. Entre os casos máis graves destacan, por exemplo, de Porto do Son, que quedará cun só técnico de enfermería, ou en Rianxo, que carecerá de matrona durante os 15 días de vacacións a titular. A xa normalizada falta de pediatras, médicas de atención primaria e persoal de enfermería, este ano hai que sumar a non cobertura de matronas, de fisioterapeutas, de persoal técnico en cuidados de enfermería e incluso de higienistas dentais. Casos como, por exemplo, o Centro de Saúde de Porto do Son son o paradigma do abandono ao que nos someten. Non se vai cubrir ningunha das TCAEs, co cal das dúas que deberían estar operativas, vai haber unha soa durante os meses de xullo e agosto para atender centro de saúde, sala de rehabilitación e apoio á odontoloxía, porque hai unha higienista dental con reducción de xornada que tampouco está coberta. Por exemplo, en Rianxo tampouco vai haber matrona. Preocúpanos que vai pasar con esas mulleres que necesitan pospartos inmediatos, unha lactancia materna nos primeiros 15 días de vida, sin soporte dunha matrona, pois é difícil que se poida manter. Dende a CIGA consideran unha excusa o argumento da Consellería de que as listas de contratación están esgotadas, posto que no distrito do Barbanza hai actualmente 12 enfermeiras en lista de agarda e 7 penalizadas. Hai 12 TCAEs na súa casa, que están facendo contratos día a día. Por exemplo, unha das que está a contrataron o sábado. A parte de 7 persoas penalizadas. Penalizadas pode ser que en algún momento rexeitan un contrato e están penalizados durante un ano. Estas penalizacións, cando non hai xente suficiente, non se cumplen, evidentemente, non? Que, no caso concreto de Porto do Son, que só hai 2 TCAEs, habitualmente, unhas non se cubran as vacacións, cando a día de hoxe hai 12 persoas na lista sin traballar, non nos poden poñer a excusa de sempre de que non hai persoal para contratar. Esta situación faise extensiva tamén aos centros hospitalarios. Se ven os servizos de consultas e quirófanos diminúen as actividades programadas, a área de urxencias experimenta unha sobrecarga asistencial derivada do incremento da poboación durante a tempada estival.